Esto lo visteis en el vídeo anterior. Al imposible llegaron primero Alfonso y los buggies. Y estos son todos los intentos que pegó Alfonso. Y al final de este pequeño resumen vais a ver la inclinación que hay cuando se baja Alfonso. Y ahora vienen todos los intentos del imposible del resto de participantes que lo intentaron. Atención ahora a la pedazo de inclinación, un 60% más, y al talud que había, más grande que una 40. Imaginaos, mirad cómo está Alfonso, está de pie encima de su coche. No sé si podéis apreciar. Sí. A costa nin andando, eh. Xa subín andando outro día. E subín no coche. Súbese mellor en coche hasta aí. Mira. O carallo despois. Mira o escalón que hai aí, é exagerado, eh. É unha animalada. Mira, eu cheguei outro día. Roda de diante. Patinou neste. Patinou aquí, mira. Sí, é que é por onde se sube. Claro. O sea, eu é o que vexo. Pero tiña medo de romper e non lle digo. Xa. Non creo que pase, pero non vaya a ser. Non creo que teñamos peligro, pero bueno. Eu penso que lle falta potencia, o V8. Sí. Me cago na puta. Ten que vir con máis paso aí. Aí ten que vir, aí xa arou moito Alfonso. Máis paso. Sí, máis paso. Aquí soltar, pero aí ten que vir con paso, eh. Tamén lle pegou abaixo no eixe, eh. É que iso toca abaixo moi rápido. Por eso hoxe non quero. Non é o que queda máis ruta, máis sitios. Ahora sí. Ah, pero hai unha pedra, no, pero hai unha pedra no medio que lle está parando, viches? Lle pega no, mira, esa pedra é o que o para no diferencial trasero. Esa pedra. Pero el descoloca aí no salto. O salto ten que o salto ten que que dá. Buena, Manuel, buena. Moi buena, moi buena. Vámonos. Non hai ancho aí, ó. Cuidado, eh. Ah, que levanta, se vas a moito lá, levántache dali tamén. No, levántache porque crúzase moito. V8 con no sé cuántos caballos, pero muchos. Muchos y trepador 37 sin aire. No os imagináis la subida que es. Ahí donde está él, ya no aquí. Algo rompió, eh. Está sonando algo. Hai que ir con paso, eh. Hai que vir con paso. Se non ves sin paso, non, olvídate. Por... Así sí. Sácalle máis aire diante. Tracciona, tracciona. Non ten moito aire, eh? Trae moito aire. Por aí, por aí. Pero tes moito aire, pero é por aí. Aí, aí, aí. No, ahora no. Ahora fixeches moito burato naquela roda de atrás. Hai que meter pedras. Ves? Ah, fíjate a roda aquela. Ahora faille moito calzo. Ves onde quedou a roda de diante? Ahora hai que meter pedras aí, eh? Pero ano pasado non se arrimaban así cerca, este ano sí. E non terá mordido desde máis atrás, hacia a dereita? Non lle deixa, creo, eh? Sí, pero ahora está facendo moito burato na roda de atrás. Si se enchen de pedras, ahora mismo enchendo de pedras. Ahora fixo moito burato. E están panzando o eixe trasero. Ahora fixo burato detrás. As rodas non se ceban este ano, eh. Ahora o problema son as rodas de atrás. Claro, ahora fixo escalón. Ahora hai moito escalón. Pero facía falta un sacho para rellenar aí atrás, donde están as rodas de atrás. O mellor que sacho, pedras, eh? Sabes, meter pedras, que as pedras non se van. Ahora hai que meter pedras aí, eh? Pero o coche vai moi ben, eh? É moi noble. Ben, ben. Pero vai avanzando pouco a pouco, solo que ahora ten moito escalón detrás. Sí. Parando un pouco ahora cunha pala e un sacho, me cago en Dios. Ahora tes que ir atrás, atrás. Atrás. Ahora xa aí non arrancas. Aínda che tracciona, eh. Me cago en Dios si tracciona. Cuidado, eh. Aínda che tracciona que está a terra compensada. allá. Dirección pa allá. Más allá la dirección. Más allá, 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 allá. Dirección pa allá. Pa allá, pa allá, pa allá, pa allá, pa allá. Es que non lo vedes dentro. Bueno, ahora xa está abaixo. Pero como Ahora está salindo o sol de Pero se está poñendo mal aí abaixo, tamén, moi solto, eh. Sí. Mandou moita terra pa atrás. Claro, é que ahora antes non había tan... Me cago en Dios, vaya pedra lle mangou unha hostia. Ahora está peor aí abaixo, eh. Ahora está peor aí abaixo. Tes menos tracción que aquí arriba. Pero tirou moita terra para atrás, é o que dis ti, eh. Ahora non é fácil. Sí. Non chega, ó. No. Se o tiña que facer Adrián, baixar máis aire, eh? O sea, pa esto te levan moito aire da Virgen. Non lle pode, non lle pode. Viña ben de velocidade, pero non lle pode. Carallo, como aguanta. Carallo, como aguanta o motor. Que é Capstan? Sí, Me no, parece. Non sei, pero cuidado, pois será T27. Sí, pero aguantou, eh. A bomba paroulle. Aguantou, carallo. Eu pensei que se iba a vir abaixo, pero no. No. Mais aquí. Máis pa alí. Non tanto, polo medio. Nin tanto pa alí ni pa aquí, polo medio. Ai, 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 ai. Seré aí donde está ahora. Aí, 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 aí. Aí, aí, xusto aí. Solo que é moi fácil dicilo desde aquí. Sí. Ahora, aí. Ah, pero ahora te leva pa lá. É que ahora se fixo burato aí, macho. E ahora... Aí, aí, aí rebaixar aí é o que ten que facer. Que fácil se di, eh. Sí. Me cago en Dios. Que bons somos desde aquí. Cando estás dentro do coche, o carallo. Se tivera a Mini. Sí. Ten unha cubota. Ai, que a cubota aí rebaixaba un pouco e ben, eh. É unha cousa que non levan, xa lle preguntarei por qué, pero non o entendo, porque deberían de levala, eh. Todos, e non o leva casi ningún. Sujetar o eixe de adiante no medio. No medio medio, pa que non levante tanto o morro do coche. Xa. Sí, hai que levantar medio metro. Claro, levanta moi, pero si tes unha eslinga que te sujete, non levantas tanto diante. Sí. No, levantar casi non levanta, eh. No, por ese lado non, por ese lado non. Aí, aí. Aí, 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 aí. Aí. As 40 aquí parecen 33. Me cago en Dios, non parecen nada. Non se ven, mira, está por debaixo da pedra, eh. Pero hai tracción, aí hai tracción, hai menos tracción abaixo, carallo. Solo que o coche non lle deixa. Aí, aí, é por aí, solo claro, é moi difícil levalo. No, non levanta. Aí é onde digo eu que se chega a estar o eixe sujeto no medio, era mellor. Se cadra sí. Eso non te limita o descuelgue. Nada. O que te limita é o que fai ahora o morro. Velo. Ese baile. Ah, sí. Pararía na eslinga. E si para na eslinga cambia... Me explico. Sí. Ahora mismo non estaría o morro tan arriba, estaría 20 centímetros máis baixo, cambia de carallo. Non sei se me explico. Sí, pode ser. No, xa cho digo eu, porque eu o teño, eh? E cambia todo. Pero ao mellor non o poñen por algo. Aí, nese momento. Sí. Ahora mismo, si tuveras unha eslinga no centro, sí, o capó do coche estaría 20 ou 25 centímetros máis baixo. Casi todos. Bueno, pero adiante, eu non sei por que diante non leva, xa lle preguntarei. Sí. Además, vese ben aquí, desde onde estou, vese moito. Ahora mismo estaría o morro 20 centímetros máis baixo. É un mundo eso. Sí. E evita que che dé pa atrás o coche, eh. Sí, claro. Por aí tampouco vai mal, eh. Solo. O que non podes ir é a... Sí, é un sitio, pero subir, Sí. subir. Aí xa non, como des ca pedra é moito escalón. Aí, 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 sí, aí, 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 aí. Será o sitio, pero é complicado. Se puidera poñer a patinar de diante, non. Claro, solo aí, claro. Si patinara de diante e baixaras a terra, ojo, pero vas de atrás, si patinas as catro, malo. Ese é o que vai facer escalón. Claro, seguro. Este non ten pa soltar de atrás, me parece. No. El, sí, non sei, non sei, non sei, non creo, eh. No, creo que non. Aí, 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 aí sí. Máis pa alí. No, pero non viña mal, eh. No, pero levanta muchísimo. Sí. Levanta porque había que botar terra abaixo pedras pa que non fixeras a inclinación. Aí, aí, aí. A ver si lle van, a ver si lle van. É que é complicado de cojones, eh. Se chiron ben, eh? Sí. Xa non é xa. Xin, déixao descansar, que cheira un embrague. Vaya, déixao descansar. Ai, levantar, levanta moito. Eh. Se anda medio metro máis pa diante, pois dereito, eh. Mira que ben tracción isto. Tracción a Dios. Manda cojones como chegou aquí, eh. Nada, eh. Manda cojones como chegou aí. Xa nada, xa un día para atrás. Pero manda cojones como chegou aí. Chegou ben, aí. É psicológico, eh? Non é outra cousa. <laughs> Motor leva. Non sei. Non sei. Sí, preparando algo, penso que acaban subindo, eh? Só que hai que traballar un pouco, dices ti media horiña aí. Mira, mira que ben tracción, eh. Ten collós como tracciona o coche, eh? Porque a 37 non pisa como a 40 e ten menos altura. Aí igual lle está tocando un baixo seguro. No, está pegando abaixo, por iso non dá subido. É que hai. Manda cojones. Si no lo veo, no lo creo. Chegou así. Chegou dos demais. Ves como era psicológico? Que sí. Ibas bien, eh. Non viñas moi mal, viñas ben, eh. Pa que lado non, que che peta a defensa de frente. Cando estás arriba tes que virar pa aquí. Cando che consigas trepar un pouquiño, virar pa este lado. Ahora pa lá, aí, ahora pa lá. Cando estés arriba, vira todo pa dereita. Cando teñas de punta, todo pa aquel lado. Au, hai un poquiño máis. Tiña que superar un poquiño máis a pedra. Pero non se pon feo o coche, o cabrón, eh? Que eu pensei que sí. Estache moi... Eu xa o vi na outra ceremonia, moi ben, eh. Ahora todo pa lá. Aí todo pa lá. Ah. O coche vai moi ben, eh? Aí, aí, aí. Aí tiña que virar todo pa dereita, a ver que fai. Pero cando está arriba o morro, antes non, claro. No, pero fáltalle muchísimo, non? Xa non, xa o sei. Tamén ten 37, non 40, eh? Me cago en su puta madre. Hasta se lle van correndo aí. Sí, pouco a pouco. Que eu o que diste, eu moitas veces o leva moi ben. Pero o coche tracciona, eh? Sí. Carallo, o motor vai pegar un rebote de cojones, a ver que fai. Algo levantará. Sube moi ben o coche, eh. Pero Ai, ai. Baixa e coloca a defensa. No, no, que no, é imposible. O sea, prácticamente imposible. Bueno, y este vídeo lo dejamos aquí porque al final quiero haceros una consulta, Sí, una consulta, porque yo soy muy burro y hay algo que hacíamos antes y que ahora no se está haciendo y no sé por qué, a lo mejor tiene alguna razón. Bueno, el coche de Fernando, el de Ramón, de Cádavo, el de Valentín, vendrán en los siguientes vídeos. En este lo dejamos aquí. Y espectacular, bueno, el de Tirso, bueno, los coches que no estáis viendo aquí, todos los intentos, todos los comentarios, todo. Podéis dar me gusta si queréis, poder suscribiros al canal o no, porque al final me tiene muy restringido el canal y lo vemos los cuatro gatos que vamos a las rutas y los que se molestan realmente en buscar el canal, porque no os va a salir, por defecto no os va a salir este canal. Ni este ni ninguna red social mía, me tienen restringido porque digo lo que me sale de los cojones, lo voy a seguir diciendo. Si tienes un niño pequeño, no, que no vea mi canal, no debe, es mejor que vea a Pedro Sánchez, a Abascal y toda esta gente que habla muy bien, con mucha parsimonia, son muy educados. Ellos son los que son sus referentes, la gente que hablamos un poco vehementemente y que decimos palabrotas, no, somos malos. Entonces, pues nada, esa es la sociedad que hay hoy. Vamos a seguir viendo los vídeos sin editar. Va a ser todo, el que no le guste lo que digo, porque yo intento ayudar y estoy comentando con los de al lado, hablo mucho y digo muchas tonterías. Es evidente, también lo sé. Y cuando tengo dudas en algo se lo digo a los demás, a los chavales, a los que están participando, les digo, oye, aquí no lo veo claro. Si lo veo claro, también se lo digo, también me puedo equivocar, pero intento ayudar. No, todo el mundo sabe que yo intento ayudar, que no intento joder a nadie, todo lo contrario. Bueno, pues seguimos viendo los vídeos. Una gozada las rutas, una gozada como lo estoy pasando en las rutas y poco más. Voy a dejar un vídeo al final, hablando yo, para mientras comento ese vídeo, y vosotros me decís al final, los que veáis este vídeo, que no seréis muchos, pero bueno, los vemos los que estamos en las rutas, hay mucha gente que lo agradece mucho, y yo muy agradecido a esa gente que se preocupa de ver el canal y que me lo dice. Nos vemos en el siguiente. Aquí, en el coche de Sin, de Pontenova, se ve perfectamente lo que quiero explicar. Antes siempre poníamos una eslinga en el centro del eje para que cuando el coche va se ve muy claro. Levanta el morro, se levanta muchísimo y el eje se va muy abajo, se separa mucho el eje de la carrocería. Si tú pones una eslinga en el centro del eje y arriba, enganchada al chasis, evita eso. Cuando, bueno, este es el eje y este es el coche, ¿no? Pongamos. Cuando el morro quiere hacer así, la eslinga se tensa y lo baja y le da tracción a las ruedas delanteras. Si me sabéis decir por qué no se hace ya, porque antes eran los triales, igual detrás, ¿eh? Tú llevas en el centro del eje una eslinga en el centro y te limita que el descuelgue del eje así. Me explico, de adelante y de atrás. Y es importante en una bajada muy tal que la carrocería quiere tirar para abajo y entonces la eslinga tensa y hace que amorre el culo y al revés. Cuando tú levantas y quiere la carrocería, se separa del eje completo, las dos ruedas, le tira, le tensa y baja. Y en ese momento que baja, tracciona. O sea, es física pura. Ahora me estáis diciendo: "No, es que el descuelgue no limita el descuelgue". Nada, el descuelgue, esa eslinga aquí en el centro. Pongamos que el eje está debajo y la carrocería aquí. El descuelgue no lo limita, nada, ni un centímetro, nada. El descuelgue no lo limita. Limita el descuelgue de las dos ruedas completas, que se separen de la carrocería, con lo cual la gravedad te tira para arriba. Si alguien lo sabe, yo no sé por qué no se hace, se hizo toda la puta vida, mi coche lo lleva y lo llevará desde hace años. Y no es una tontería, cuando estás muy inclinado, esa eslinga que está en el centro evita que se separe y que vuelques, para adelante o para atrás. Primeramente no había tanta tracción y se hacía más para las bajadas muy importantes, porque si nos bajábamos, nos tirábamos de cabeza a lo loco a veces, y para que no se te fuera, porque yo tengo visto vuelcos así, bueno, y de todas las formas. Y así también, Cabanas había volcado así en el 2005 en el Festival Aire Libre, que a lo mejor, hablé con el alcalde de Carral, a lo mejor se vuelve a hacer este año en julio o así, esperemos. Y bueno, poco más, si alguien lo sabe que me lo diga, yo no lo sé. Evidentemente esta subida, sí la veréis completa con todos los comentarios, las tonterías que yo diga o lo que intento ayudar, la gente que estaba allí conmigo hablando, con lo que opinamos en ese momento, sin editar y con todos los comentarios y el sonido, ¿eh? Esto solo fue para que alguien me sepa decir por qué ahí se ve claramente, no se pone esa eslinga en el centro, porque yo creo, a día de hoy, y a no ser que alguien me diga lo contrario y por qué, que es muy necesaria, tanto en el eje delantero como el trasero, y como dije antes, no limita nada el descuelgue, nada. El descuelgue es exactamente el mismo. Lo único que evita es que se separe el eje de la carrocería tanto.